Hola, muy buenas. Bienvenidos a Femenino Plural. Hoy trataremos otro tema de interés para la ciudad y, cómo no, en este interés está la universidad. Esa institución que tiene más de 500 años y que ha dado carácter a la ciudad, porque si esta ciudad nació por una tumba, por la tumba del apóstol, evidentemente el carácter que tiene hoy, aparte de ese, es el de ser una ciudad universitaria. Para ello contamos con cuatro mujeres que pertenecen a esta institución. Y empiezo por una de ellas, por ser, digamos, la más veterana. Y es, como no, Benita Silva Hermo. Hola, Benita, bienvenida. Hola, gracias. Benita es la presidenta de la Asociación de Antiguos Alumnos y Amigos de la Universidad de Santiago. Aparte de eso, también docente en la universidad. Sí. De clase en la Facultad de Doy clase en la Facultad de Biología y de Farmacia. Y de farmacia, vale, pues casi un doble grado, digamos. Benita, antes de empezar con el debate, con la tertulia y de presentar a tus compañeras, me gustaría que nos contaras cómo surgió la Asociación de Antiguos Alumnos y lo que hacéis, porque creo que hace 2 días, sí, debió ser en esta semana, hubo una iniciativa por parte de la asociación de ponerle el nombre, las plaquitas, a los árboles más emblemáticos de la Alameda, aquellos más representativos. Y esto fue en conexión con la universidad y también con el Ayuntamiento de Santiago. Sí, efectivamente. Me preguntas por qué se creou a Asociación de Antigos Alumnos e Amigos da Universidade de Santiago? Alumni USC, un nome abreviado que é un término internacional que tendemos a usar. Alumni foi creada no ano 1996 e foi un dos fitos de celebración do 5º centenario da nosa universidade. Creouse por iniciativa naqueles momentos, era rector Darío Villanueva, e supoño que a idea foi del e de algunhas persoas que estaban naquel momento á cabeza da universidade. Por qué? Bueno, parece moi pertinente. As universidades máis importantes do mundo teñen alumni, teñen asociación de antigos alumnos e, en algunhas estas asociacións xogan un papel importantísimo de mecenado, incluso están nos órganos de xestión. Supoño que a idea foi un pouco esta, non? Porque en realidade o fin principal da nosa asociación, o fin esencial, é facer de vínculo entre a universidade e a sociedade. Iso que se di tantas veces, a universidade ten que estar ao servizo da sociedade, ten que atender as demandas da sociedade, pero iso non é nada fácil de facer. Entón, a nosa asociación penso que é un instrumento moi útil para precisamente tratar de facer esa unión, ese nexo. Entón, estades moi unidos tamén a toda a cidadanía e ao que é Compostela en sí. Claro, como che decía, a nosa misión é, estamos ao servizo da universidade, ainda que somos un ente xurídicamente independente, estamos ao servizo da universidade. Non tería sentido esta asociación se non fora así. Pero, como che decía, o noso papel é conectar cas forzas vivas, digamos, da sociedade, e concretamente en Santiago, cas forzas vivas de Santiago. Bueno, pois terás moito que contar hoxe aquí, sobre esa conexión da universidade con Compostela. Si queres que conteste a segunda parte da túa pregunta, efectivamente, esta semana fíxose, unha inauguración, non foi propiamente unha inauguración, senón unha presentación aos medios da nova sinalética das árbores máis significativas da Alameda. Isto si foi unha idea que xurdiu da nosa asociación. Temos na directiva un botánico entusiasta que sempre está inventando cousas, e esta foi unha cousa que se lle ocurriu, porque é unha mágoa. Temos unhas árbores, todas as árbores son importantes e preciosas, pero hai unha serie delas verdadeiramente senlleiras. Pensamos que sinalándoas desta maneira, poñéndolle o nome, ten o nome científico, nome galego, nome en castelán, en algunhas, unha anécdota, algo significativo da árbore, pois é unha maneira de achegar os coñecementos. Ao fin e ao cabo son coñecementos xerados na propia universidade, porque este traballo de
de identificación, de catalogación das árbores foi feita por profesores da nosa universidade. É unha maneira tamén de facer chegar á sociedade este coñecemento. E tamén de protexer a Alameda. Claro, a Alameda que necesita moitos arreglos, que necesita estar encima dela. Ten un patrimonio botánico maravilloso, moi importante. Con isto pretendemos que se revalorice, o sea, que a xente aprecie este valor. Pensamos organizar roteiros máis para a primavera, sí, pero concretamente para dar a coñecer esta sinalética máis na primavera, cando os árbores estén con follas e se podan diferenciar uns dos outros, porque agora, claro, casi todos parecen iguais porque están absolutamente desnudos. Pois pensamos organizar algún roteiro para os nosos socios, pero tamén logo con colaboración con alguén máis para os colexios ou para quen sexa. Moi ben, moitas gracias, Benita. Ahora presento-vos a Elena Vázquez. Elena Vázquez Cendón, decana de Matemáticas, da Facultade de Matemáticas. Benvida, Elena, moitas grazas por estar aquí. Ademais, quero resaltar, aparte que ti tamén eres unha veterana, non vamos a... Hoxe non ves como veterana, hoxe ves como decana dunha facultade e como docente, non, desta universidade. Pero é moi significativa que a Facultade de Matemáticas é unha facultade moi femenina. Bueno, boa tarde. Sí, a verdade que a Facultade de Matemáticas pois ten nome de muller e hai moitas mulleres. E houbo mulleres, sobre todo, dende o inicio, non? Temos, despois do 50 aniversario dos estudos de matemáticas, recuperáronse todas as orlas e a primeira orla amosou algo que para moita xente é unha incógnita, e é que hai un triángulo de profes, hai un triángulo de estudantes. No triángulo de profes hai 12 profesores, un é unha muller, que foi Antoñita Ferrín, que foi a primeira persoa que se doutorou en matemáticas en Galicia, e o triángulo de alumnos é un triángulo que a metade do de profes, eso xe sería raro, hai 6, e dos 6 estudantes, 5 son mulleres. Empezouse con esa simetría, e ora hai un número de mulleres importante. Mais ou menos dos que entraron en primeiro estamos en termos da paridade. Eso está moi ben, ademais tamén que a dirixa ou que a controle unha muller, que xa van 2 mulleres seguidas. Sí, en estes momentos, despois debe de haber 12, 14 decanos homes, e a miña predecesora foi Vitoria Torres Pinar, agora animeime eu. Bueno, estas cousas teñen que ser parte da normalidade, hai que decir que hoxe na universidade de 25 centros, 12 os diriximos mulleres, que é un número, pois, todo paritario que pode ser un número impar, non? Entonces, bueno, creo que imos ben. Normalidade sí, pero aínda hai moito que camiñar. Por suposto, por suposto. Vale, pois agora con outra Elena, pero esta Elena é estudante, é alumna de medicina. É así, non, Elena? Pero ademais, Elena ten outro, digamos, outro atributo. Tamén ven aquí porque é representante da Asociación Meiga. A Asociación Meiga que ten tamén moito que contar e tamén está moi unida ca nosa sociedade. Non é así, Elena? Sí, bueno, Meiga é unha asociación de estudantes de medicina, pero é un comité local dunha asociación que ten cabida a nivel mundial. Nos o que intentamos, bueno, o noso lema é pensa no global, actúa no local, un pouco, pois, dende mellorar os nosos coñecementos como estudantes, buscando cursos que nos podamos facer para complementar un pouco o que nos dá a carreira, como levar a medicina fora, celebrar o Día Mundial da Saúde, ou ir a todos os coles, estar con nenos. E logo temos tamén outros grupos de traballo, como da sexualidade, dos dereitos humanos. Entón é un pouco eso, complementar todo o que a carreira nos dá e leválo demais a fora. Vale, tamén é algo altruista, non? Digamos, non só pensades en vós, tamén no que necesita un alumno de medicina, pero tamén na sociedade, non? Para aportar, a chegar a medicina a todo o mundo. Como xa te decía, pois hai unha actividade que se chama o Hospital dos Osiños, que, por exemplo, esa actividade basease en ir aos coles, como facer que os nenos perdan un pouco o medo á bata blanca, aos médicos, que aprendan que ir ao médico é unha cousa normal, non teñen por que ter medo. Logo, no Día Mundial da Saúde, pois estamos na Alameda,
suele ser por abril ou así, temos unhas carpas, toda a xente que queira pode pasar a que lle midamos a tensión, que lle miremos o azúcar na sangre, se hai nenos tamén, pois tamén se lle ensinan algúns hábitos ou... é un pouco eso, o sea, temos unha cara máis cara a nós e outra máis mirando para fora a saúde pública. Ese é o grupo de saúde pública, temos o grupo de educación médica, e outros grupos de traballo diferentes. Moi ben, Elena, non todo é estudiar, tamén facemos máis cousas. E despois tamén temos a Iria Galloso. Iria tamén é estudiante de Medicina. Aquí na mesa todos de ciencias. Non hai ninguén de letras para que despois digan que as mulleres só van a carreiras de letras, que tamén teñen que haber, que as letras tamén son moi importantes, porque se non sabemos comunicar o que facemos, evidentemente nunca chegará a ninguén ni servirá para nada. Bueno, pois o que decía, porque líome Iria e teño que presentarche. Alumna de Medicina, pero tamén ves aquí porque eres residente na valga redundancia, Residencia Militar Teniente General Barroso. Entón vas a contarnos a túa experiencia como alumna de Medicina, como alumna da USC, pero tamén vivindo nunha residencia que é completamente distinto a facer cidade, como pode ser o de Elena, que vives nun piso, verdad, Elena? Sí. E tamén as veteranas da mesa contarános a súa experiencia, como viviron en Santiago na súa etapa de estudiantes. Pero, bueno, pois desto, Benita, seguro que me di que si fai anos os estudiantes paseaban por as rúas de Compostela, non veías máis que estudiantes cas súas carpetas de un lado para outro, bullicio, hasta os tunos, non? Rondaban, cousa que agora creo que xa non fan, que quedan como mera música para turistas. Hoxe os alumnos da USC vense en determinadas rúas en determinados momentos do día. O resto xa debe ser porque están as facultades, salvo Historia, cal é a outra? Filosofía. O resto están no campus sur ou no campus norte. Entón, o que é o almendra da cidade, o centro da cidade, casi non se ven. A veces incluso con algunhas novatadas, verdad? Sí. Pero que ahora xa non se pode facer. Pero non existen. Bueno, pois, despois desta introducción de que é distinto como se andaba antes por Santiago os estudantes a como fan agora, e tamén vou a precisar outra cosa. Creo que tamén a relación da universidade e dos propios cidadáns de Compostela tamén é diferente. Decirme vos, a institución está de espaldas á cidadanía, á cidade, ou hai conexión? E os cidadáns, os composteláns, deixaron de mirar a universidade como algo que lles aportaba unha riqueza, porque agora teñen outras formas de economía? Como é esta relación, Oxe? Bueno, eu creo que temos que ter cuidado cando unha vai pintando canas en falar así en pasado como que todo o pasado foi mellor, non? O que ocorre é que nós imos medrando, imos ocupando outros roles na cidade, pois non somos estudantes, agora xa non vivo na pensión, xa estou empadronada en Santiago, en teoría o meu DNI xa me vincula non só o meu Ourense natal, senón a Santiago, pero eu creo que siga habendo vínculo, e eu creo que o vínculo que hai a nivel institucional entre o Concello e a Universidade é moi saudable, porque ademais sempre o Concello se nutre tamén de profesores da Universidade con roles de cidadanía e de representación cidadán, non? Entonces, eu creo que hai un vínculo que pasa que eu creo que tanto para o goberno da Universidade como para o goberno do Concello os día a día que teñen que levar os absorben suficientemente, pero eu creo que sí que hai puntos de encontro e que ademais a nosa cidade comparte coa Universidade non só o nome, senón unha distancia cero. No punto central da cidade está representada a Universidade, e cando hai xente que ven de fora a estudar aquí e lle dis que para ir do piso, cando estudantes do máster de Matemática Industrial veñen a facer o mellor algunha parte a Santiago e veñen de Madrid, che din, bueno, que isto de ir dende o piso á facultade en 10 minutos, pois en outras cidades non o viven, e en outras cidades de Galicia non o viven. Entonces, esta distancia cero cidade-universidade eu creo que está presente. O que pasa que somos xa tan veciños, non? Somos un pouco xa tan da familia que eu creo que xa nos saludamos con normalidade e non con fronteiras. Independentemente que a veces, pois o mellor dentro da universidade nos
pode parecer que a cidade podería facer máis por nós e dende a cidade lles pode parecer que a universidade podería ser máis transparente, pero que xa falaron as miñas compañeiras e que Alameda é un proxecto de cidadanía compartido, tanto científicamente como de paseo, as achegas que están facendo dende Meiga, e empregar espazos públicos, e creo que ora temos máis presente que podemos comunicar e estar máis presente pois, dentro dos centros de ensino medio de Santiago, dentro da universidade, os centros de ensino medio veñen á universidade, hoxe están sendo as Olimpiadas en Matemáticas, e hai moitos nenos que veñen de toda Galicia, pero os que máis se presentan son os de Santiago, non? Entonces, eu creo que a veces a permeabilidade é tan inmediata que se percibe menos. Nos momentos de 40.000 estudantes, pois as noites dos xoves, que Iria e Elena terán escoitado como algo moi mítico, pois sí, parecían manifestacións nocturnas. Ahora eles se moven con outros circuitos, pero eu creo que sí que están presentes e sí que siguen, vamos, eu creo que a universidade sigue reportando recursos á cidade, e levar a cidade no nome da universidade eu creo que é unha oportunidade, porque é moi fácil explicar onde está a túa universidade, porque o Camiño de Santiago é un punto final para moita xente e os que viñemos a estudar aquí foi o noso punto de comenzo, non? Entón, eu creo que sí. Estamos de acordo, Elena? Eu sí que estou de acordo. Eu, o sea, non creo que estemos de espaldas uns aos outros, senón que estamos moi entrelazados. O que dicías ti antes de que non se ven tanto polas calles, ou pois igual eu vou por outras calles que non máis ti, porque o sea, sí que, bueno, eu vivo na zona nova, pola plaza de Vigo, realmente, o sea, somos todos estudantes, non sei, pois nos dende Mega, por exemplo, eso, se facemos actividades de ir a un cole, ou se facemos actividades do Día Mundial de Saúde, ou se estamos ca campaña da biopsia líquida, que é unha campaña que tamén participamos e apoiamos, aí nos estamos dirixindo a cidadanía de Santiago, cando nin sequera nos mesmos somos de Santiago, pero é como que ao estudiar aquí, pois formamos parte desa cidadanía. E tamén creo que, por exemplo, na oferta cultural que hai, é unha barbaridade todos os concertos, todas as cousas que podes facer en Santiago, todos os locais que hai. Ese era un dos puntos que quería falar. Claro, iso eu creo que non existiría se non houbera todo o núcleo estudiantil que hai aquí, é moi grande e iso atrae a unha oferta de ocio enorme, de oportunidades prácticamente diarias de facer algo. Entón, eu creo que eso, estamos pois entrelazados. Non penso que... Bueno, a ver, que eu non estaba nas épocas de... Vale, pero despois a Benita nos contará da súa época, a ver se a unión era a mesma. Pero para mí... Pero claro, o que acaba de plantexar Elena é o que cree, o que ela pensa que está neste momento. Ti estás de acordo con Elena, e ti, Miriam? Eu tamén. Penso que estamos bastante integrados. Eu, cando vou á facultade, vexo peregrinos ou estudantes. Cando vas polas rúas, igual. Entón, penso que sí, que Santiago é unha cidade universitaria que a compoñen basicamente os estudantes. E ti crees que está integrado, que os cidadáns de Santiago están integrados con vos, que sentidevos unidos á cidade? Sí, eu penso que sí. A oferta cultural, participades dela, porque desde a vosa residencia, vos na residencia, por exemplo, tedes moitas actividades culturais, non? Dentro, eso non leva a que vos quededes máis na voso e non participedes dos de fora? Sí, moitas veces pasa o que dis, que temos tantas cosas na residencia que quedámonos no que é máis cómodo. Entón non vemos máis allá das nosas portas, pero sí que a veces nos din de fora tedes isto para facer, unos cuantos sí que nos animamos a hacer las cosas de fuera, porque a oferta es bastante amplia. E a xente de fora participa nas que tedes vos, na residencia? En algunas cosas no é solo para xente da residencia, pero con outros colegios maiores ou residencias sí que temos varias cosas. Hai un ciclo del cine e el voluntariado, como que lo hacemos con el resto de residencias e colegios maiores. Entonces estamos unidos. Benita, que diferencias atopamos entre... Sí, estaba ahora reflexionando, escoitando as miñas compañeiras, estou completamente de acordo co que dixeron. É dicir, penso que sí, que Santiago é unha cidade eminentemente universitaria e que non está desligado unha cousa da outra, non? Pero
A ver, decíades, ahora vense menos estudantes na calle. Claro, primeiro, que hai menos estudantes. Hai menos estudantes, o estudantado está disminuindo, pero bueno, primeiro por unha cuestión puramente demográfica. Escoitei fai pouco un dato, que non vos sei dicir os números concretos, pero son deste orde. A finais dos 90 había en Galicia 36.000 persoas de 18 anos. E agora hai a metade. En Galicia, é dicir, 18 anos porque a idade é a idade na que se entra na universidade. A persona que estaba expoñendo este tema mencionou os números concretos, pero son deste orden, non? Claro, eso en primeiro lugar, hai menos estudantes. Logo, bueno, non esquezamos que agora hai tres universidades e 7 campus, non? Antes todo o mundo estaba en Santiago. Eso, nos anos 80, que foi o gran boom, o gran crecemento da población universitaria, onde xa moitísima xente podía acceder á universidade, isto era unha invasión. Santiago estaba cheo de estudantes. E logo tamén cambiaron os hábitos e o sistema de vida. Eu, cando estudaba, estaba nunha pensión. E realmente vivíamos na calle. Porque a pensión era incómoda, non tiña calefacción. Tiñamos que ir a comer fora, tomábamos o café nunha cafetería, estudábamos ali, incluso estudábamos na cafetería, fíjate. Agora hai instalacións moito máis cómodas e máis aceitadas, pero daquela estudábamos na cafetería porque estábamos máis quentes que na pensión. Entón, claro, os estudantes estábamos na calle, na rúa. Pero, bueno, xa non falo dos meus tempos, que hai moitísimos anos deso, senón despois, nos 80, nos 90, bueno, a segregación das universidades foi no 89. Sí, a partir de aí xa se empezou a repartir a población universitaria, pero a finais dos 80, Santiago estaba cheo de estudantes, non? E, bueno, quizá por eso percibimos, parece que hai menos estudantes, bueno, hai menos estudantes. E despois residen tamén, o ter boas comunicacións entre as grandes capitales tamén é un condicionante. E logo tamén, eu penso que a maioría ahora viven en pisos. Penso, isto xa estou falando por falar, porque descoñezo tamén a realidade, pero penso que fan moita vida nos pisos, incluso nocturna. Vale, deixaron de salir tanto... Xa non o contarán elas. Claro, sí, eso son elas as que poden contar mellor, porque evidentemente falo tamén un pouco... Non saes con elas. No, fago moi pouca vida nocturna, pero bueno, teño un fillo de 26 anos e aínda por aí sei algo, non? Claro, antes vivíamos na rúa porque en realidad estábamos máis... Non sei, había moito ambiente, estábamos incluso máis cómodos, non? Pero bueno, insisto, completamente de acordo con elas que sí, que siga habendo... Son indisolubles, inseparables a universidade e a cidade. E a cidade. Que como facemos agora? Vamos de marcha aos pisos? Non saímos á rúa? A ver, eu creo que o que pasa é que en Santiago hai unha cousa que é que non se pode beber na rúa. Claro. E a festa e beber, pois van moi ligados. Entón, se non podes beber na rúa, igual vas beber antes no teu piso e logo baixar do piso. Claro, iso tamén é un problema enorme porque logo montanse nos pisos uns ruídos a unhas horas intempestivas, a xoves, que claro, é moi complicado, non? Eu son da Coruña e na Coruña igual non somos tanto de piso porque pois podemos beber na rúa, entre comillas, non sei, eu creo que maiormente é por eso, realmente, porque logo se estás aquí nun bar e non podes nin sequera salir a fumar un cigarro ou que sexa cunha cerveza na man, é como pois, vas querer quedar na casa. Pero sí que é un problema bastante gordo porque, pois, o ruido é bastante importante, as molestias. E na residencia? Na residencia non bebedes? Non se pode reunides para antes de sair? No noso caso, na nosa residencia non se pode, pero sí que noutros colexios maiores sí que teñen salas habilitadas para as festas. Entón, sinceramente, nós intentamos ir fora da residencia e evitar que nos pillen, pero é moi complicado, entón, pois acabamos indo cos amigos de clase aos pisos. Pero eso, un bar a tomar algo, pero... es un inconveniente que non se pode ver na calle, porque moitas veces te apetece máis que estar encerrado nun piso. Bueno, a climatoloxía de Santiago tampouco favorece moito andar pola rúa, Bueno, anda que o cambio climático ainda se vai notando, non? Vale, vamos cambiar de tema, xa do lúdico, vámonos pasar ao artístico.
A universidade ten un patrimonio moi importante, edificios emblemáticos, non? Desde o rectorado a balconada, bueno, poderíamos decir unha cantidade deles, que forman parte do patrimonio tamén da cidade. Vos creedes que se coñecen? Que a xente coñece todos estes espazos? Vos coñecedes os espazos da universidade, o que podemos decir que son emblemáticos e históricos, que se poden visitar a Biblioteca América, por exemplo? Non, pero vamos a recordarlle que hai un mércores de mes, hai un día a semana cada mes, non sei se o martes ou o mércores, que a visita ao patrimonio da universidade é gratuita. Eu creo que ese proxecto é moi valioso, eu tive a oportunidade de colaborar vai anos cando tive algunhas responsabilidades. Eu creo que moita xente coñece e ademais cando se puxo en marcha a visita ao patrimonio da universidade incluso houve aperturas primeiro dentro da propia comunidade universitaria, porque eu creo que nós somos bastante voceiros, non? Ahora, vamos, poderíamos tuitear moito o que temos na casa, primeiro para que se coñeza na casa, o que acabas de apuntar é moi valioso, é dicir, eu creo que calquera estudante que remate na universidade, cando se fai graduado, debería de ter pasado por a Biblioteca América, porque eu creo que a Biblioteca América e o Observatorio da Universidade son dos espazos con máis sabor a saber que ten a nosa universidade. Eu son unha fan tamén do Museo de Historia Natural. Eu creo que hai moitos espazos, elas estudan na Facultade de Medicina, que bueno, para quenes viñemos aquí no ano 84 e pasamos por primeira vez a Facultade de Matemáticas, do chan da Facultade de Matemáticas ao chan de mármore da Facultade de Medicina, pois podería ser as vocacións, non? O que pasa que, bueno, hai máis unha facultade que o chan e o teito, non? Entón, creo que sí, que hai espacios moi senlleiros, que deberían o mellor ser máis compartidos, pero o programa de visitas ao patrimonio da universidade ten moitas máis visitas o mellor do que nos parece, non? Pero será por turistas ou por xente de aquí? Por veciños, por estudantes? Bueno, eu creo que sí que hai turistas, non sei cantos veciños, é algo que o mellor se podía insistir co Concello. Eu creo que ao principio abriuse máis, pero eso tamén igual cando se puxeron certos roteiros pola cidade. Claro, é importante que a xente de Santiago faga os roteiros, porque logo cando ven alguén de fora, que lle enseñas, non? E claro, o punto visitable máis alto da cidade, e vamos a facer patria dentro da universidade, é precisamente a terraza da Facultade de Historia, creo que estamos 7 metros por riba das cubertas da catedral, non? E, bueno, é unha visión panorámica de 360 grados, vamos, eu o recomendaría. E, tendo en conta as novas recentes, parece que algo que é moi atractivo para todos os turistas é a biblioteca da Facultade de Xeografía e Historia, tanto que xa serou casi conflito. Hai un conflito, sí, de feito protestaron os estudiantes porque, claro, estaban estudiando na biblioteca, chegaba a visita e facía ruido. Como podemos compaxinar todo eso? Sí, con unha serie de horarios, pero os turistas veñen durante casi todo o ano e, por exemplo, en primavera, que temos moitos exámenes, non? E tamén teremos visitas de fora. Bueno, creo que a palabra é respeto, non? Isto si se transmite, pero está claro que os turistas e moita xente saben que hai aí un espazo especial. Cando puxemos en marcha as visitas ao patrimonio, nestas visitas que fixéramos á comunidade universitaria, cos fillos, en aquel momento, pois eso, viñeran algúns pequeniños, e claro, os pequenos empezábamos polo reitorado para chegar á historia, eu os convencera de que íbamos ir á biblioteca de Harry Potter. E, bueno, os guías eran fantásticos, eu me lembro pequenos, mirando, vamos, apoiados no que eran os espazos das revistas, como os guías lle decían que pois, había os libros das bruxas, os libros de non sei que, bueno, tivemos que agardar a que os pequenos imaginasen aquel mundo que podía haber detrás daqueles libros para subir as cubertas, non? É dicir, todo pode ter a súa maxia, e eu creo que a biblioteca, esa temos que conciliar, pero tamén é certo que a Biblioteca América, que é un luxo, que todo, ademais, un simbolismo de cidadanía, porque son todo donacións de América á universidade, xa solo ver a libraría verde, ese sabor antigo e ademais ese vínculo con Iberoamérica, aparte de que, bueno, é vistosa de por sí.
Sí, vamos, eu vin algún premio Abel realmente emocionado ver esos libros. Temos moito que compartir e eu creo que hai tanto dinamismo que cando esta interacción chega ao conflicto, quere decir que o temos que xestionar ben, pero que sí que se coñece, non? Entonces, bueno, poden ir á Biblioteca América primeiro e esperar turnos para ir a outra biblioteca e tratar de molestar o menos posible. Teño entendido que os guías profesionais o facían ben e os guías do patrimonio da universidade tamén, pero últimamente en todo hai un negocio en B, non? E entonces hai que respetar, pero eu creo que ese conflicto é unha evidencia de que o que temos é bo. Ora temos que comunicar que o vamos a compartir dun xeito corresponsable. Entonces, eu creo que compartir espazos é bo e, como xa se dixo, de ir aos centros de ensino medio e logo tamén compartir pois certas presentacións, hai moitas presentacións de libros no Paraninfo, que é un momento que ven á universidade xente de fora, a Asociación de Antigos Alumnos emprega o Paraninfo como punto de encontro, temos que poñer en valor estos espazos para puntos de encontro que ven á cidadanía. E de feito tamén hai exposicións de arte, non? Tanto na iglesia da universidade como en Fonseca. Sí. E logo, por exemplo, presentamos un libro de matemáticas na Biblioteca Lilas de Liris, que tamén moi acaída con esta tertulia, porque en clave de mulleres, e enchemos a librería, non? Entonces, eu creo que temos que facer cada vez máis tras bases dun lado a outro. Si normalizamos que xente da universidade vaya a un espazo de cidadanía e xente da cidade veña á universidade e que as portas, ademais, é que están abertas. Bueno, pois esa ligazón que estamos aquí evidenciando que sí que existe, consolidarémola máis. Pero creo que sí que hai moito que compartir, é moi valioso en patrimonio. Estades de acordo, Benito? Sí, eu apuntaría, ademais do propio patrimonio da universidade, a oferta cultural en Santiago é inmensa. Inmensa. Moitas actividades organizadas pola propia universidade, moitas organizadas por alumni, USC. O Ateneo tamén é un ente moi activo, e logo, bueno, outros entes, outras asociacións ou incluso privados. Si, organizan moitas cousas. Seino moi ben, porque cando queremos organizar algo, é que nos costa tanto poñelo día, porque a veces coinciden 4 actos interesantísimos, que se unha conferencia, que se inauguración, unha exposición, que se un concerto, é que non hai maneira, está o calendario cheo de actividades. Entón, bueno, en ese sentido, un privilexio vivir en Santiago, é que non che dá a vida non che dá o tempo para asistir a todo o que che gustaría, non? E bueno, e aí sí que hai unha colaboración moi cercana, moi boa con todos os entes da cidade, non? O Concello, a Universidade, o Consorcio, o Ateneo, eu percibo unha colaboración, unha sinerxia moi grande, sí. E logo xa non só para actos culturais, sino para, pois non sei, que che diría eu, a celebración, as típicas conmemoracións do Día da Muller ou así, coinciden moitísimas cousas. Bueno, eu en outra etapa que tuve en responsabilidades de xestión na universidade, decía, é que temos que coordinarnos, unirnos, para facer xuntos, non que cada un este polo seu lado organizando o seu acto, o seu evento, senón facer un en conxunto. E penso que estáse chegando bastante a eso. Esa pode ser unha boa conclusión para esta tertulia. Elena, estás de acordo con elas? Sí, un pouco en liña co que decía ela sobre atopar datas, porque ás veces é que non hai días, que a nós eso tamén nos pasa. De feito, acórdome que o ano pasado queríamos ofertar un cursiño de autodefensa, xusto cando ofertamos nos o grupo de estudantes de educación social tamén ofertaba ao mesmo tempo, cada vez que eso, pois cando temos un día como o Día da Muller Traballadora ou cando temos algunha data así moi conmemorativa, sí que nos temos xuntado con outras asociacións, porque é eso, o sea, sí que hai un montón de xente que quere facer cousas e que está facendo cousas, está moi ben que haxa esa resposta tan grande. Do patrimonio, eu creo que igual se fomenta máis o patrimonio propio da cidade de Santiago que o da universidade.
a min non me chegou nunca, pois, non sei, o sea, a min, por exemplo, o que dixedes do roteiro, eu non o coñezo, agora apúntomo porque parece moi interesante, e eu, o sea, sí que é certo que hai unha cousa de Santiago que digo, que levo aquí 4 anos estudiando, e sinto que me quedan moitísimas cousas por facer aquí nesta cidade. Entonces, pois, apuntareme do roteiro, pero eu, por exemplo, non o coñecía. Entonces, quizáis non o estamos publicitando entre o alumnado, sino que é unha cousa máis eso, máis turística, máis, non o sei. Anotarei para avisar. Aparte que che paso o Twitter de USC Viva, porque eu creo que das cousas que che apetece ver, coñecer pois o anedotario, non? Como se facían as primeiras votacións na universidade, que é unha bandexa de prata pequeniña e a xente para votar tiña bolas blancas ou bolas negras, pasabas a bandexa, piñas a bola e votabas. Eu lle recomendaba outro día ao reitor mercar algunhas boliñas, non? Porque cando os pequenos van por ali a bandexa é de prata, podese descolgar, pero permitir votar digitalmente en plan orfebrería santiaguesa, eu creo que son esas vivencias que despois todos recordamos, non? O Vítor que hai co Vázquez en San Xerome, eu me retratei con el con moito orgullo, porque ali antes era onde vivían os estudantes e os Vítores son froito, non lle quero dar ideas a Iria de que lle deixen gravar na súa pensión a xente, na residencia Teniente Xeral Barroso, os gravados cos nomes, eu na miña pensión tampouco deixei grabado o meu nome. Pero sí que hai partes do patrimonio que cando un as coñece, pois as quere todavía un pouquiño máis. Iria, ti coñecías todo isto, o patrimonio? Todo non, estou de acordo coa miña compañeira de que entre os estudantes non é un tema que se fomente moito. Pero non se fomenta por falta de información ou porque non vos interesa o tema? Vamos a ver, porque vos tamén chegades aquí e vades pois, a estudiar. Alguén ten inquedanzas por facer deporte, outros pois por ver cine. Pode que sea un tema que non interese? E por eso non sabedes os roteiros ou hai falta de comunicación? Eu creo que é un tema que sí que interesa, ademais, se non chegou a nós, é por algo. Bueno, no periódico sí que saiu, tamén teño que decirlo. No periódico sae casi sempre que hai algunha actividade destas, a universidade sí que o Departamento de Comunicación faino chegar a todos os medios e os medios fanse eco de todo isto. Pero ti que crees? Que é porque non vos interesa? Non, bueno, pode ser un tándem das dúas cousas, falta de información e falta de interés. Eu penso que os estudantes temos moitísimas cousas na cabeza e que ás veces, por exemplo, pasame a min, pois, co deporte, co que decías, eu estou, bueno, na residencia, estamos metidos no tema de deporte, nas ligas universitarias, e logo temos tantas cousas que facer que non temos ni tempo e esquecémonos de cousas como patrimonio, que eu penso que é unha cousa importante. Pero eso, falta de tempo e a veces, pois, falta de interés sí que podemos ter. E desde fora, desde xente que ven de fora, que vos di de todo isto da universidade? Porque tamén creo que é moi importante, non? Os Erasmus, e incluso ti que tratarás con graduados, non? Porque ahora xa non son licenciados, senón con graduados de outras universidades, xente que ven facer tesis ou algún curso. Que valoran da nosa universidade? Porque vos tedes os compañeiros e vos falades incluso cos das asociacións, espera que me quedei co nome, quero dicir, alumni, co alumni de outras universidades, non? Que comentan cando venen a Santiago? Bueno, a ver, o mellor Elena está máis informada desto, pero eu sei que unha das cousas que máis gusta aos estudantes estranxeiros, os que veñen de Erasmus, é precisamente o modo de vida da cidade. Esta cidade tan pequeniña, tan cómoda, que se comentaba antes, que en 5 minutos podes estar na universidade, eso a moitísima xente pois, lle encanta, lle fai moi agradable a estancia. E logo, bueno, a nosa universidade xa en outros aspectos é unha moi boa universidade. Hai no que decir, moi alto e moi claro. É unha moi boa universidade, en algunhas áreas de punteira, matemáticas concretamente, pero tamén medicina, tamén, bueno, outras, non vamos a nombrar matemáticas porque aínda hoxe salen no xornal da USC,
está aquí a decana de matemáticas. Pero non quere presumir de facultade. Non, é punteira no mundo en investigación matemática, pero en outras áreas tamén. Temos unha moi boa universidade, todo mellorable, xa se dixo, claro, desde dentro, sempre botamos de menos o que falta, non? E non apreciamos o que temos, estamos pensando no que nos falta. O que nos critican, claro. Pero temos unha moi boa universidade. Eu creo que hai un punto de honestidade cando somos críticos, porque ademais, mentras estemos aquí e teñamos responsabilidades, temos accións de mellora e ademais temos que manter o que se nos diu, porque chegar a estes puntos pois é froito de moita xente, de moito traballo. Cando ven a xente de fora, o punto, os edificios, o valor histórico, pois este ano, por unha acción específica que fixo a Reitoría en Irán, pois viñeron varios estudantes iranianos en estadías pequenas, estadías máis longas, e algúns participaron, por exemplo, na apertura de curso. Chegaran, tiñamos a apertura de curso, convideinos a ir, e claro, para eles participar no acto, ver o Salón Nobre, é dicir, ter a oportunidade de acceder a estes espazos, eles que ademais valoran tanto a arte, pois é un punto de atracción. Cando veñen e tes a oportunidade de enseñarles a Biblioteca América, eu si podo, levo a xente, porque eu creo que temos un punto de admiración e de recoñecemento que se fixo cando había menos medios, non? E porque, ademais, claro, como decana da facultade, eu da facultade estou moi orgullosa, sobre todo do punto das persoas, e o edificio lle teño moito cariño porque levo entrando pois moitísimos anos, pero dende logo recoñezo que hai edificios máis bonitos, independentemente da miña pasión de filla da facultade, non? E entonces a Biblioteca América ou o centro de Santiago, eu creo que a xente cando ven de fora, cando organizamos congresos aquí, e a xente ve que dende o sitio do congreso, estar na zona bella, que son 10 minutos, non é nada. Eso, claro, se xa veñen de Madrid ou incluso de cidades grandes como Sevilla, Valencia, pois o recoñecen, non? Recoñecen o valor científico, pero ademais recoñecen a contorna que temos, que é moi positiva, non? Porque vivimos dentro da cidade e a cidade é pequena, entón non hai esa diferenciación. Eu creo que a xente de fora o identifica moi ben, pero eu, persoalmente, inda que eso, viñe no ano 84, así que levo moitos cursos aquí en Santiago, cada vez que paseas pola zona bella e ves pois, este valor da pedra, hai unha morriña que che leva os primeiros anos de cando viñeches, non? E a recoñecer o privilexiada que eres o poder vivir nunha cidade tan amigable. Eu, por exemplo, que non conduzco e que me movo andando ou en bus, e sí que moverte en transportes públicos te conecta máis coa cidadanía, porque parece a película do show de Truman, non? Dependendo do bus que collas, pois tes unhas compañeiras e compañeiros de viaxe e te faz permeable con cidadáns que van a ler os xornais a un centro sociocultural, ou que van a este grupo, ou que van a este outro, e percibes a cidade, o bus, a mí me resulta moi formativo. Ainda que hai que arranchar algunhas liñas, pero en xeral... Coa aplicación MyBus, un pode estar bastante a loro e optimizar tempos. Eu en eso estou pois moi agradecida, e ademais eso incluso con algúns conductores dos bus, hai xente coa que coincides máis, tes unha certa proximidade maior. Eu creo que esos son os puntos de encontro coa cidade. Que é un valor tamén da cidade de Santiago, que non é unha cidade, pero á vez non deixa de ser entrañable como un pobo, non? Sí. Donde ao final conocémonos todos e faz máis de vecindade que de xente que non coñecemos. Para vos tamén esa sensación, a que vos que sodes unha cidade grande, non? E que ademais sempre presumiu de capital, como, sí, digo que presumiu de capital, vamos a ver, que non quero entrar en discusión de Santiago, a capitalidade de Santiago é moi recente, non? Non é como Pontevedra, Lugo, as capitais de provincias que levan moitos anos sendo capitais, non? Como vedes esa forma de vivir? Hai esa cercanía entre a xente? Sigue sendo unha cidade, as ventaxas dunha cidade, pero nun pobo? A ver, eu sí que o sinto así, pero ademais o que a min me gusta especialmente é que tamén isto teño visto que tamén lles pasa a outra xente que ven a estudiar aquí e que previamente estudiaba noutros sitios,
e é que nos gusta moito que haxa estudantes de moitos sitios diferentes. É dicir, o sea, a mí en Santiago gustame moito, pero tamén me gusta estar aquí rodeada de xente con outras perspectivas, con outras vidas, pois en vez de estar na Coruña, pois solo con xente da Coruña. Gústame esa diversidade que ten. Que sí, que atopas en Santiago. Sí, claro. Logo, en canto á universidade que decía ela que é das mellores do mundo, eu non o poño en duda, pero, o sea, penso que sempre que sí que hai que facer crítica, escoitar un pouco os alumnos, escoitar as súas necesidades e as súas reivindicacións, o sea, nós, por exemplo, na Facultade de Medicina levamos tempo pois xa bastante queimados, por así decilo. O ano pasado escribiuse unha carta, intentouse contactar cos medios, porque realmente non estamos contentos ca nosa carreira ou cos profesores ou coas condicións nas que estamos. Entonces, na nova sede ou na facultade? En ambas, o sea, o problema eu non creo que resida no edificio en sí, senón que sí, o problema reside no profesorado, na relación que temos con el, nas cousas que nos exixen. Entonces, bueno, tamén hai uns anos atrás houbera un peche en Historia, houve peches en Magisterio, o sea, eu creo que hai que recordar estas cousas tamén, non solo decir, somos unha universidade moi buena, bueno, hai tamén outras cousas que hai que ter en conta. Moi ben, e que hai que escoitar e arranxalas, efectivamente. Sí. Por suposto, por suposto. Estás de acordo? Sí, estou completamente de acordo. Vale, pois agora, que xa nos queda pouco tempo, ainda que pensades que non, o tempo aquí voa, e sobre todo cando estamos, eso, polo menos eu, en boa compañía, e o estou pasando ben con todas as vosas anécdotas e todo o que tedes que contar. Entón, como queremos pasar a ver outras cousas tamén relacionadas ca cidade para rematar o programa, quero que cada unha de vos me digades aquilo que vedes de positivo nesta universidade. Vamos a ver, no conxunto, falamos eso, é moi boa a universidade, ti acabas de decir, tal. Que podedes decirme de estudiar en Santiago que é o máis positivo e o negativo? E as profesoras que se me ponen en plan de alumno, claro. E se queren decilo tamén desde o punto de vista, porque claro, aquí temos os que están estudando, os que xa estudaron, poden decir moitas cousas, non? Elas solo pasan por un ámbito, vos pasades fuxedes alumnas da USC e agora formades parte da USC como docentes, e xa non digamos como antigos alumnos. Entón, que é o mellor e que é o peor? De estudiar en Santiago de Compostela, na cidade universitaria de Santiago de Compostela. Eu creo que unha cousa moi boa son as vivencias que temos todas as persoas que estudar aquí supoñía sair da casa, non? Porque seguro que valoramos que todos queremos moito as nosas familias e ao mellor houbo esos dous choros, non? Cando chegas e cando te vas, eu tive a oportunidade de non ter que irme, pero creo que é moi importante, moi saudable romper certos cordóns umbilicais que ademais en estes momentos parece que as novas xeracións os levan como a úteros moi grandes hasta momentos moi grandes. Entón, eu creo que salir é bo, a cidade é moi amigable por todo o que levamos expoñendo hoxe aquí e claro, eu ademais viñen a unha facultade onde me sentí incómoda, traballei moito, tiven as miñas mellores e peores avaliacións, e eu fago unha integral, como decimos en mates, moi positiva, non? Eu creo que hai proximidade na cidade, a cidade sempre estivo pensada para os estudantes, é dicir, a cidade non lle sobran os estudantes, non lle sobra a universidade, entonces, eso é positivo. Eu non chegaría a ver, honestamente, valores negativos, eu vexo accións de mellora, vexo que podemos ser críticos, e estes vínculos que tanto pensamos, podemos fornecelos todavía máis, sabendo que existen, ser todavía máis permeables para que polo que ti nos transmites se nos coñeza máis e para que lo que nos transmiten elas sexamos máis sensibles escoitando máis os estudantes e mellorando o que temos por diante. Moi ben, Benita, deprisa, que se acabou o tempo. A ver, non sei se vou contestar moi concretamente a tua pregunta. O mellor, casi repito o mismo de Elena, é unha cidade
cómoda para vivir, amigable, agradable, e logo insisto en que é unha boa universidade e que dá, en xeral, unha boa preparación aos seus titulados, e xa me vou quedar aí. O peor, non sei, pero eu sí vexo un problema grave na nosa universidade neste momento, entonces tamén aproveito para reivindicar un poquinho que a falta de renovación xeracional. Moi ben. Temos unha idade media altísima, nos próximos anos está previsto que se xubilen, ou que nos xubilemos, moitísimos membros do profesorado, e non hai esa nova xeración. Isto é un problema grave que, bueno, tiñase que prever desde fai 20 ou 25 anos, pero agora topámonos con este problema. É unha cousa a resolver. Moi ben. Elena? Bueno, pois eu de positivo diría que é esa diversidade de xente, esa facilidade para atopar un plan para que todos os días haxa algo que facer, e o fácil que é tercer redes de asociacionismo e de facer cousas, por exemplo, non sei, hai moita, eu estou bastante implicada co tema do feminismo e atopo que aquí hai un montón de rapazas que queren facer algo, que se están xuntando, que a min mesma me é moi fácil ponerme en contacto con elas, entonces pareceme eso, que se dan as circunstancias para que se xunte aquí unha xente con moitas ganas de facer cousas. Como negativo, por unha parte da universidade, pois o que comentei un pouco antes, pois esa impunidade un pouco que eu vexo, ese inmobilismo que vexo, esa imposibilidade para o cambio, polo menos na miña facultade, polo miña facultade, porque é na que estudio. En canto á cidade, eu só quero reivindicar, por favor, que os pisos que se alquilan aos estudantes melloren en calidade, por Dios, porque se estamos aquí alquilándolles os pisos aos estudantes, está a xente pois vivindo de poder alquilar eses pisos que teñen unha gran demanda, por favor, pois son uns pisos dignos que eu teño visto certas barbaridades. Sí, creo que eso xa ven de lonxe. Iria? Eu recollo o que dixeron as miñas compañeiras, positivo, a diversidade e todas as facilidades que che dá esta cidade. Como a miña compañeira de carrera, pois eso, que se nos faga caso os estudantes, porque sí que ás veces intentamos reivindicarnos e como que non encontramos esa resposta. Pois parece mentira que no siglo XXI non vos escoiten, cando despois de todo o que se pasou por esta universidade. Vale, xa teño que rematar, quería que me digades solo con unha frase o voso rincón favorito de Santiago. Elena. A min a Carballeira de Santa Susana me pareceu un luxo. Benita? Eu teño moitos rincóns favoritos, pero bueno, como estou aquí representando a alumni, vou a destacar un, que este eucalipto inmenso que hai na Alameda, rodeado dun banco todo ao seu redor, porque aí xusto enfrente está un monolito de pedra con unha placa que simboliza a unión entre a universidade e a cidade. Unha placa, precisamente, de alumni USC. Elena? O río Sareda. A min dame moita tranquilidade poder está moi cerca da cidade, pero de repente non estás na cidade e é moi agradable. É outra das cousas boas que ten Santiago. Un escape moi rápido, moi fácil. Iria? E o gaiteiro, o arco do gaiteiro, onde está ao lado do Obradoiro. Tamén, a parte antiga da cidade e o gaiteiro no seu arco. Moi ben, pois saben, señores, vamos... Ai, que se me olvidaba o Minuto Solidario. Nesta ocasión queremos recordar, porque mo dixo Elena, que xa habíamos aquí falado del, que é o proxecto da biopsia líquida. Que non se olviden de colaborar neste proxecto que pode salvar moitas vidas. Que o cáncer, a ver se de unha vez por todas podemos arranxar con esta enfermedad, polo menos encontrar xa algo para curala. Si apoyamos a todos estas iniciativas e estos proxectos científicos, será bon para todos, e sobre todo desde esta universidade. Vale, pois, señores, teño que rematar xa porque me están casi como que din gritando desde a realización. Pero quero decir que quedarme co positivo que dixemos agora. Diversidade de xente, cidade pensada para os estudantes, actividades múltiples, facilidades para o asociacionismo,
non nos olvidemos, falta de renovación, hai que renovar esta universidade, hai xente xoven. Inmobilismo, escoitemos un pouco tamén os alumnos e os estudantes, porque eles tamén teñen moito que decir. Non se olviden, señores, disfruten de Santiago, desta cidade universitaria, porque realmente merece a pena. Gracias. Gracias a vos. Gracias.